Bueno, buenos días a todos. Benvida a diputada provincial de Deportes, Chelo Besada. Gracias por estar aquí en Ribadumia. Tamén agradecer aos profes que estades hoxe aquí, a dirección tanto do CRA como do Colexio do CPI de Barrantes, por esta labor que estades facendo, que é moi importante para o deporte en xeral e tamén, por suposto, para o Concello de Ribadumia. E tamén, por suposto, a todos os nenos que estades hoxe aquí. Nos o que pretendemos é que disfrutedes desta xornada, que disfrutedes do deporte, entender que o deporte é moi importante para vos e para todos os países tamén. Esta é a Semana Europea do Deporte e o Concello de Ribadumia, pois, efectivamente, se quixo sumar a esa Semana Europea do Deporte facendo a Semana do Concello de Ribadumia, que ademais vamos a terminar o sábado coa festa do deporte do Concello de Ribadumia. Pouco máis vou a dicir, eu vou a pasar a palabra a Chelo Besada. Hoxe hai unha exposición que é moi importante, unha exposición na que todos aqueles deportistas que estuveron nas Olimpiadas, pretendemos que todos os nenos e todas as nenas que vos esforcedes a ver se algún día o Concello de Ribadumia pode ter deportistas a nivel internacional e a nivel nacional, que efectivamente xa os hai, pero a ver se podemos seguir crecendo. O Concello de Ribadumia evidentemente aposta polo deporte e aparte, cando facemos da man dos profes, cando facemos das mans das direccións dos coles, a verdade é que estamos moi agradecidos. Termino dándolle a palabra a Chelo Besada, que nos vai a falar desta exposición do deporte e que todos os nenos vos sintades involucrados e a ver se nun futuro temos deportistas a niveis internacionais. Ben, bo día a todos e a todas, nenas, nenos, profes, compañeiros e compañeiras, alcalde. Moitas gracias, alcalde, a ti por acoller esta exposición de Pontevedra Río, que lle chamamos así, a exposición dos olímpicos, olímpicas, paraolímpicos e paraolímpicas, que sacaron medallas de ouro, de plata, diplomas na Olimpiada de Río. Sabedes que hubo unha Olimpiada o ano pasado, verdade? Sí, o ano pasado hubo unha Olimpiada en Río de Xaneiro, en Brasil. E nós tuvemos 16 deportistas que sacaron diplomas, medallas de ouro, de plata, de bronce. E para chegar a unha Olimpiada, os deportistas teñen que facer moitísimo sacrificio, entrenar moitas horas, ao mesmo tempo teñen que compaxinar entrenamento con estudio, fan un esforzo extraordinario. Entón, xa é moi difícil chegar a unha Olimpiada, pero moito máis aínda é sacar, un diploma, que me quedan de quinto ou cuarto puesto, ou unha medalla. Así que, dende a Diputación de Pontevedra, quixemos facer esta exposición para recoñecerlle aos deportistas ese esforzo, unha especie de premio, de decir, vamos a facer a exposición de todos os deportistas, mulleres e homes, para que a provincia de Pontevedra coñeza os nosos e as nosas olímpicos e olímpicas. E fixémola na Diputación de Pontevedra, pero despois ofertámosla a todos os municipios da nosa provincia. E hoxe Ribadumia está acollendo aquí esta exposición. Por eso, nós, desde a Diputación, estamos moi agradecidos ao alcalde e a toda a súa corporación por acoller aquí esta exposición que nos permite darnos a coñecer a estes deportistas tan importantes e que xa leva percorrendo toda a provincia. De acordo? Despois, cando salgamos daqui, ides a poder coñecer a estes deportistas, porque temos aquí a exposición. Vos ides a practicar moito deporte? Xa practicades deporte? Bueno, aínda sodes moi pequeniños e moi pequeniñas, pero está ben.
Bueno, claro, sí. Algúns xa sodes maiores, pois sí, tedes razón. Pero é moi importante practicar deporte, de acordo? E despois, se chegades a ser olímpicos, como decía o alcalde, temos un olímpico ou unha olímpica aquí en Ribadumia, fantástico. E se non, pois non pasa nada. O importante é practicar deporte, estar en forma, vida sana, ademais co deporte apréndense moitos valores que non se aprenden sin o deporte, o compañerismo, o sacrificio, o esforzo, a solidaridade entre vós, valores moi importantes para a vida cotidiana. E bueno, non vos sigo dando máis a chapa, pero xa estaredes cansados e aburridos de escoitarme ou non? Sí, non? Bueno, pois, graciñas, moitas gracias, bonitos e bonitas. E nada, invito-vos a que vayades a ver a exposición, non sei se, bueno, non sei se agora, porque non sei como está moi ben o programa, pero agora, un pouquiño máis tarde, para que vexades a exposición. E moitas gracias tamén, por suposto, aos profesores e profesoras que vos acompañaron hasta aquí e que fixeron posible que os estedes aquí connosco. Moitas gracias a todos e a todas. Bueno, pues nada, vamos a terminar esto. Esperemos que todos los nenos coñeceran esos distintos deportes. Yo sé aquí, bueno, pues creo que hubo varios deportes que pudeste descoñecer de primeira man. Simplemente agradecer a todas aquelas persoas que fixeron posible que hoxe todos os nenos estedes aquí e que se organizara este evento. Moitas gracias.